10 anos de traballo e 14 millóns de euros permitiron culminar o proceso de renovación do sistema de saneamento e depuración en Rianxo. A conselleira de Infraestructuras desprazouse esta mañá ata Vila Barbanzá para supervisar o resultado do remate dos traballos consistentes na instalación dun colector interceptor e tanque de tormentas e a ampliación da EDAR. Executamos un novo colector interceptor de 1,3 kilómetros, un tanque de tormentas de 700 metros cúbicos, actuacións importantes para controlar, sobre todo en época de choiva, poder controlar as augas en época de choiva, poder tamén dosificar a chegada de auga á depuradora e tamén a incrementar a capacidade do sistema de depuración, incrementando a capacidade da depuradora de depuración que fixemos en 2 fases. Así, ademais de quintuplicar a capacidade da depuradora, a execución destes traballos permitirá reducir nun 85% os vertidos en tempo de chuvias e erradicalos por completo en tempo seco. Hemos implantado una infraestructura en la red de saneamiento para la gestión de las aguas de lluvia, que lo que permite es reducir en más de un 85% las aguas que se vertían sin depurar en tiempo de lluvia a la ría. O alcalde agradeceu o gran esforzo inversor da Xunta neste ambicioso proxecto que permitirá dotar a Rianxo dun completo e eficaz sistema de depuración, máis necesario se cabe coa próxima implantación de grandes empresas no polígono. Ven especialmente a caída nun momento bastante clave tamén para o Concello, como é a da instalación de empresas no parque empresarial, que malia ter o seu propio sistema de depuración, que estarán obrigadas tamén por lei, o certo é que se van instalar no polígono e van conlevar tamén un aumento da presión sobre esta depuradora. As obras enmarcanse no plan de saneamento local da Ría de Arousa, encamiñado a mellorar a calidade das augas e blindar o futuro do sector do mar.